Armadores reclaman que as confrarías reunifiquen o sector galego para loitar por un reparto do bocarte xusto no Cantábrico noroeste. A costeira do bocarte no Cantábrico noroeste comezou hai unhas semanas con novidades. Finalmente mudouse o sistema de reparto, quedando prexudicados pesqueiros galegos que non forman parte do PES Cantábrico. O 90% da cota vai en función dos históricos dos últimos 4 anos, o 10% corresponde aos GTs e o restante 10% ao número de tripulantes, unha adxudicación que non comparte parte do sector. Isto é aquel para estudiar, disque por este ano, para estudiar. O problema foi meternos no lío das asociacións de empresarios, non? Ao facer as asociacións, resulta que é o que trae agora máis lío, porque fixo unha separación de casi toda a flota gallega, fixaron unha separación para unirse ao PES Cantábrico. Para eso agora eles din que son maioría e que poden acordar o que queiran. Eles non poden acordar nada, nin eles, nin nós xuntos con eles. Aquí quen ten que acordar o reparto do peixe é o Estado español. Tamén rexeita que os históricos que se teñen en conta sexan dos últimos 4 anos, xa que sinala que nos últimos anos moitos pesqueiros fixeron pesca olímpica, capturando peixe de pouco tamaño, todo para facer históricos. Isto era para fastidiar aos demais compañeiros. Isto hai que volver a tomar unhas medidas porque as cofradías principalmente son as que se teñen que facer agora responsables. Esas son as que se teñen que facer responsables do peixe co goberno. Levar as propuestas dos armadores fora históricos, porque os históricos non poden vir dos últimos 4 anos, porque eu levo 40 anos ás anchoas con meu barco e me deixan sin nada. Nada máis que para os últimos 4 anos que foron agora. O sea que tú estes un problema co motor, non fostes a costera, xa perdestes. Tes un problema familiar ou que enferma o patrón, e non os hai. Hai poucas tripulacións. Non hai tripulacións pois para ir a un sitio ou outro. Oye, por eso non tens que perder os teus dereitos. E sinala que os armadores que forman parte das asociacións teñen que desfacelas e estar vinculados só ás confrarías. Este cambio nos históricos afecta a un importante número de embarcacións. O 60 ou 70% dos barcos todos estos e os peixes non son de nadie. Os peixes son do Estado español. Iso que quede claro. E cando se reparta, se chega a repartir, que non se debía de repartir xa. Xa estábamos ben, porque ahora mismo temos 3.500 toneladas de anchoa aquí na zona novena, non se reparteu, cando tiñase que repartir, e aquí hai barcos que tiñan que estar arriba, que estuveron sempre desde o primeiro, están amarrados aquí ao muelle, están pescando aquí as anchoas, aquí en Ribeira, aí contra Cíes, contra a Bocana de Vigo, están querendo, por se acaso se reparte esta anchoa. Por históricos, algo que sinala é contraproducente para o sector, xa que se está a esquilmar o recurso. Tiñamos que chegar coa zona novena, as pesquerías nosas daqui do Cantábrico noroeste, non tiñan que pasar de Portugal para lá. Tiñan que ser de Portugal para acá, que é onde pesca toda a flota. Pescan os cántabros, os vascos, os asturianos e os gallegos todos. Iso é o que estamos, como temos lá. E isto todo que conste. É de todos nós. E isto de que queiran levar uns máis que os outros, cando se pesque. Xa non tiñan que estar levando estas 2 toneladas máis diarias que están levando sobre os outros barcos. Lamenta que o sector galego estea dividido prácticamente con ameazas. Dicindo que ou entrábamos nas OPEs ou os vascos facían pesca olímpica. Pero quen lle dixo eso? Quen di eso? Si se fai así pesca olímpico os vascos, pero os vascos, de que son donos os vascos? Dos seus barcos. Pero dos peixes que hai no Cantábrico noroeste non. Somos todos, desde o barco máis grande hasta o máis pequeno.
que há aquí no Cantábrico noroeste, que son os que temos permes para poder desplazarnos a un sitio e outro. Os barcos pequenos non quixeron ir, hasta ahora non iban, porque había outras especies, pero agora, ao dependeren tamén da anchoa e do verdel, do pouquiño que poidan ter, para poder aguantar dos barcos, teñen que ir arriba. E sinala que tomaron medo xa que soía unha cuarta parte da flota para o Cantábrico noroeste. Estánse levando 200 a 300 toneladas todos estes barcos e os demais 1.500 kilos, 3.000 kilos, 4.000 kilos, pero eso é normal. Barcos con 50 GTs e con 10 homes, con barcos con salvamento de 12 homes. Pero como se pode facer isto? Isto teñe que botar a man a administración e as cofradías. Pidolle ás cofradías que nos volvan a unir e a facerse fuertes como éramos antes.